Eu nací no Concello de Narón, e logo despois pois, vivín en Neda, despois de casarme, e despois pois, fixemos a casa aquí en Fene, e foi cando vim a vivir a Fene. Facer a casa pois foi, tiñamos idea de facer unha casa, tuvemos idea de solicitar unha vivienda das de San Valentín, da Estano, pero ao final optamos por comprar entre meu irmán, un cuñado meu e eu, un solar aquí en Fene, que é onde vivimos, e tratamos de facer unha casa, e fixemos unha casa. Fixemos unha casa a base de sacrificios, coa axuda de meu pai, que era maestro de obras, de albañilería, e do pai de meu cuñado, que era albañil. Entonces, liámonos a facer a casa, que nos levou 4 anos facer a casa. E, bueno, viñamos os domingos traballar, por semana había que traballar en outro sitio, e fixemos a casa en domingos, que, por certo, daquela empezabas a vivir un pouco mellor en Fene, e criticaban os seus veciños, dicir, mira estes pobres, traballando aquí os domingos, e había moita xente que se iba a comer a capela, daquela que se vivía mellor, pero nosotros estivemos traballando 4 anos, así, para facer a casa. Por certo, outra anécdota, un señor que nos servía o material, un día, así falando, os tres tedes menos peito que un gorrión, porque se vos empeñades desde o principio, xa a tiña desfeita, e salíanos vos barata, era verdade. E despois viñanos traer a comida ás mulleres, e, bueno, comíamos aí todos xuntos, e, bueno, era unha forma de convivir, e seguimos convivindo prácticamente ahora. Ahora, por exemplo, nosotros os domingos xuntámonos coas fillas e os netos, e claro, cada un ten a súa familia, por suposto.